Os alumnos e alumnas da ESO na materia de religión realizamos unha serie de mini documentais de animación sobre os obxectivos de desenvolvemento do milenio. Un titulado Os ODM, unha visión desde o CPI Virxe da Cela, e outro sobre o obxectivo 1, erradicar a pobreza extrema e a fame. No blog de Monfero Solidario, na pestaña que pon TV Xestal, podedes visionalos completamente. Tamén realizamos unha exposición sobre os ODM que estivo exposta no centro e que serviu para traballar e reflexionar sobre os 8 obxectivos do milenio. Reflexionamos sobre os dereitos das mulleres a través dunha exposición de Amnistía Internacional e realizamos un podcast de radio en colaboración coas materias de ética, atención educativa, ciencias sociais e educación para a ciudadanía. Para reflexionar sobre o obxectivo 3 dos ODM, que é o da igualdade entre homens e mulleres, o día 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, fixemos un traballo na clase, así como unha entrada no blog e un podcast de radio que podedes escoitar indo a pestaña que pon Os están nas ondas no blog de Monfero Solidario. Xunto con outras materias como Educación para a Ciudadanía, Atención Educativa ou Ciencias Sociais, levamos a cabo a través do proxecto Monfero Solidario unha serie de actividades, como foron a recollida de roupa. Visitamos as aulas do cole para sensibilizar o alumnado da importancia de que con un pequeno xesto solidario podemos axudar a outras persoas que se encontran en situación precaria. A través da ONG GLOR e Global Humanitaria, fixemos chegar aos hogares máis necesitados roupa e mantas. Tamén elaboramos postais e outros obxectos de decoración navideña que puxemos á venda a última semana de clases antes das vacacións de Nadal para recaudar fondos para a emerxencia en Filipinas debido a furacán Yolanda. O dinheiro o enviamos a través da ONG Entre Culturas coa cal seguimos colaborando desde fai moito tempo. Asistimos tamén neste curso e participamos nos obradoiros que se realizaron desde o Plan Proxecta de Cooperación O Mundo que Queremos, entre os que destacan a elección de logos, o obradoiro de radio, o teatro do oprimido, e por último asistimos ao acto de clausura de Cooperación Galega que foi na Sala Capitol, onde expusimos os podcasts de radio que fixemos durante este curso.